Somos un festival nacionalista de esquerdas que contamos este ano como cabezas de cartel a Fermín Muguruza, a Obrint Paz e a volta dos diplomáticos de Monte Alto. Contar que a palabra revenida desta zona son as sardiñas asadas. Estaban os cataláns, trouxeron as fábricas de Salazón para conmemorar a festividade dos traballadores. Facían unha festa onde facían unha sardiña asada para todos os operarios. A Guerra Civil perdeuse a festividade e recuperouse a xeita de festival fai 10 anos por un rapaz da vila. Contar que a palabra revenida desta zona son as sardiñas asadas. Estaban os cataláns, cartel, a Fermín Muguruza, a Obrint Paz e a volta dos diplomáticos de Monte Alto. Unha festa onde facían unha sardiña asada para todos os operarios. Somos un festival nacionalista de esquerdas que contamos este ano como cabezas de trouxeron as fábricas de Salazón para conmemorar a festividade dos traballadores. Facían unha festa onde facían unha sardiña asada para todos os operarios. A Guerra Civil perdeuse a festividade e recuperouse a xeita de festival fai 10 anos por un rapaz da vila. Contar que a palabra revenida desta zona son as sardiñas asadas. Estaban os cataláns, cartel, a Fermín Muguruza, a Obrint Paz e a volta dos diplomáticos de Monte Alto. Unha festa onde facían unha sardiña asada. Somos un festival nacionalista de esquerdas que contamos este ano como cabezas de cartel a Fermín Muguruza, a Obrint Paz e a volta dos diplomáticos de Monte Alto. Contar que a palabra revenida desta zona son as sardiñas asadas. Estaban os cataláns, trouxeron as fábricas de Salazón para conmemorar